Héctor. E con todas as veces que imos ali, parece que non entendemos moi ben como funcionan esas urxencias, porque ás veces enfadámonos por esperar. Eu entendo que a ninguén lle gusta esperar, pero imos explicar moi ben como se organizan e como funcionan. Pois iso pareceme interesante porque quizáis sabendo non como funcionan os códigos de urxencias, pois quizáis non nos enfadamos se temos que agardar un día, non? Claro, eu sempre digo, é un pouco contradictoria, a xente non lle gusta moito, pero se ti vas a urxencias e tes que esperar, alégrate porque igual non é tan grave o que che está pasando, non? Preocúpate o día que chegues a urxencias e nada máis poñer un pé en urxencias xa te metan correndo e vayan 5 a atenderte. Ese día preocúpate porque está pasando algo malo. Pois, que che parece, Héctor? Porque teño entendido que tendes, non, os servizos sanitarios unha especie de códigos de cor coa que nese momento da triaxe, non, cando chegamos a urxencias, pois digamos que pondes unha cor a cada paciente, non? Así é, ti cando chegas a urxencias o primeiro que fas é entregar a tarxeta sanitaria que temos por aquí, entregas a tarxeta sanitaria en admisión e unha vez que entregas esa tarxeta no servizo de urxencias ponse en marcha un protocolo que está perfectamente medido e perfectamente estructurado para atenderte. O primeiro que vas facer é pasar pola triaxe. A triaxe é, basicamente, unha pequena consulta onde hai un compañeiro, un enfermeiro, unha enfermeira, que o que vai facer é ver como estás. Para que? Para poder asignarte unha cor. Se che poñen a vermella, que significa? Malo, malo, malo. A vermella sería ao nivel 1, é dicir, a prioridade máxima. É dicir, según entras, vaiche facer esa valoración con todos estes elementos que temos por aquí. Temos un termómetro, temos un aparato para medir a glucemia, un pulso oxímetro para mirar a tensión, palpación, auscultación. En función de o que fai o enfermeiro ou enfermeira non é facer un diagnóstico, non é dicir, bueno, pois tes un cólico, tes un infarto ou tes un ictus, non. En función de todo eso, o que vai facer é establecer unha prioridade. Un código de colores, é como unha especie de semáforo, e segundo os síntomas que teñas vai che dar unha cor ou outra. Se che dá a vermella, é a peor de todas. Atención inmediata porque non estamos ben. E se nos poñen a cor laranxa? Pois a cor laranxa sería a emerxencia o nivel 2 de emerxencia, é dicir, é unha persoa que hai que tendela como máximo en 10-15 minutos. Esa atención non pode esperar máis, por qué? Porque se esperamos máis de 10-15 minutos para atender a esa persoa, corre risco a súa vida ou corre risco tamén de ter grandes secuelas. Falamos de persoas ao mellor con un ictus, persoas que están convulsionando, persoas que hai que atendelas xa en 10 minutos, 15 todo máis, para solucionar ese problema. Por certo, nós como pacientes sabemos que cor nos poñen? Pois sí, podes sabelo perfectamente porque na pulseira que che van poñer, aparte dos teus datos que veñen na tarxeta sanitaria, tamén normalmente vai ese código de colores e vas a ver a cor que teñes. E se nos podes preguntalo abertamente sin ningún problema, preguntas ao enfermeiro que cor, que prioridade me asignades, en función de eso vas a ver o tempo que vas ter que esperar como máximo na sala de espera. E temos máis cores, non? Por exemplo, se nos poñen unha pulseira de cor amarela, que significa? Pois falamos do nivel 3, é dicir, estás malo, estás enfermo, estás moi maliño, pero non é unha emerxencia, senón que é unha urxencia. É dicir, a clave está no tempo. Podes estar agardando ata unha hora. Falamos de persoas que teñen febre, que están enfermas, pero que esa atención sanitaria pode agardar perfectamente hasta unha hora, podes estar hasta unha hora na sala de espera, porque o que tes non é crítico, non estás con risco de perder a vida se non te atendo en 10 minutos. E por que hai sistema de ordenar así as cousas e non como na pescadería, unha panadería que ti chegas... Claro, orden de chegada, claro, ¿no? Por orden de chegada. Que alguén diga, perdoa, o da pulseira vermella, que eu cheguei antes. Claro, eu cheguei antes. Pois precisamente para salvar vidas. O que queremos é salvar vidas, non pode ser que estamos atendendo en primeiro lugar unha persoa, por exemplo, con dor de gorxa, e ter na sala esperando a un con un infarto ou un ictus, porque eso sería se fixéramos por orde de chegada. Por eso facemos así para establecer prioridades, pero hai máis cores. Hai máis cores, por exemplo, se nos poñen a cor verde? Pois a cor verde quere decir que temos que atenderte, pero que tampouco é tan grave o que tes. Podes estar agardando ata 2 horas na sala de espera. Pois por qué? Pois porque tes o que tes, por exemplo, é unha escordedura de nocello, unha infección de gorxa, algo que sí, que é un problema, que é unha enfermidade, pero que non é algo crítico que che teña que atender en 10 minutos porque podes estar perfectamente 2 horas cun dor nun xeonllo ou coa garganta, a gorxa cunha infección que non vai pasar nada, por eso é a cor verde. Hai máis cores? Hai outra, aínda hai outra, a cor azul. A cor azul, que significa a cor azul? Pois mira, se tes a cor azul, realmente
poderías marchar de urxencias e ir ao teu... Casi. Ir para casa non, pero ir ao teu médico de cabeceira e esperar uns días porque non é tan grave o que tes. Podes estar agardando ata 4 horas na sala de espera de urxencias. Dicir, levo aquí 3 horas e non me atenden. Bueno, porque igual tes a cor azul, porque realmente o que tes, por exemplo, pois é unha farinxite. É dicir, se é certo que ti te atopas mal, tes aí un problema dunha farinxite, pero non é unha urxencia, non é unha emerxencia, hai que deixar paso primeiro a todas as persoas que teñen a cor vermella, a cor laranxa, a cor amarela, incluso a cor verde, e ti podes agardar ata 4 horas. De feito, ademais, son os que máis protestan. Eso te iba a dicir, pola túa experiencia como enfermeiro, Héctor, quen son os que alían máis en urxencias? Os que teñen a cor verde e a cor azul. Son sempre, pois, digamos, os que máis protestan. Os que mellor están son os que máis protestan, pero é que así, ordénase así este servizo de urxencias non por capricho, senón para salvar vidas. Para realmente facer esa prioridade, cando ti chegas, non é o mesmo que chegues cunha neumonía, como falábamos antes, unha neumonía bilateral que pode comprometer a túa vida, que chegues pois cunha farinxite, que dis, sí, vale, podes estar aí esperando que non pasa nada. Non pasará nada. Así que preocúpate o día que chegues e xa de momento correndo entres. Claro, aí sí que esa cor vermella que denota esa urxencia. Creo que temos WhatsApps para ti, querido Héctor. Imos a comezar a repasalos, a ver as dúbidas que temos para ti en esta materia de urxencias. A ver, a primeira. Unha vez fun en ambulancia, atenderonme de seguido. Aténdente antes se vas en ambulancia? É un mito estendidísimo. É certo, mira, eu traballei unha temporada no Central de Coordinación do 061 e moita xente chamaba pedindo unha ambulancia porque así me atenden antes. Non é certo, é totalmente falso. Ti, cando chegas, o único paso que te vas saltar se vas na ambulancia é entregar a tarxeta no mostrador de admisión. Por que? Porque xa lle deches o técnico da ambulancia e el vai ser o que entrega a tarxeta. Pero vas pasar exactamente igual por ese filtro da triaxe na que hai un enfermeiro ou enfermeira asignando cores. Entón, dá igual que veñas pola túa conta, en cadeira de rodas, en padiola, cunha ambulancia ou cun helicóptero. Vas pasar igual por ese filtro. Que ocorre? Que normalmente a xente que ven no helicóptero ou a xente que ven na UBI móvil ou na ambulancia, polo xeral está peor. Pero non sempre, claro, non sempre. Bueno, pois aí queda esa advertencia de Héctor. Imos con máis dúbidas para ti. A ver, fun a triaxe e logo volvín á sala de espera. Por que non me pasaron xa para dentro? Claro, unha vez medio atendido, porque hai xente que di, é que medio me atenderon, pero nada máis. Esa medio atención é a do triaxe, e realmente volveu á sala de espera por eso, porque realmente podía esperar, porque tiña unha cor que podía esperar pois unha hora, 2 horas, ata 4 horas, entón por eso volveu á sala de espera. O que sí que é preocupante é cando non te atenden na triaxe rapidamente desde que chegas a urxencias. Aí sí que eu sí que recoñezo que sería un motivo de protestar, o decir, cheguei, fun a admisión, dei uns datos e levo máis de 10 minutos esperando a que me fagan a triaxe. Eso sí sería un problema porque aí é onde se poden escapar cousas. Pero unha vez triado en urxencias, tranquilidade. Xa, toca agardar. Temos outra dúbida máis, querido Héctor, a ver que nos preguntan. Durante a COVID mantivose este sistema de triaxe? Pois sí, mantivos exactamente igual este sistema de triaxe, pero con algunha variación. Por qué? Porque urxencias dividiuse en 2 sistemas. Un que era para os pacientes respiratorios e outro circuito que era para os pacientes non respiratorios. Entón, había 2 triaxes, dependendo de se eras paciente respiratorio ou non, pero era exactamente igual. Atendías igual, facías esta triaxe, ese filtro, para ver se ibas, aínda que era a época COVID, pois con sintomatoloxía COVID leve, grave, ou simplemente pois porque che picaba unha rodilla e fucha ali a pasar a tarde, que tamén hai, por desgraza. Pois imos coa última dúbida para ti, Héctor, belcar este derradeiro WhatsApp. Que pasa se tardo máis de 10 minutos en pasar pola triaxe? Pois era precisamente o que falábamos, que isto sí é o preocupante. O preocupante non é que ti esteas 2 horas na sala de espera porque che asignaron a cor azul, por exemplo, ou a cor verde, non? O preocupante é isto, que cando chegas a urxencias o servicio estea saturado e non che pasen en como máximo 10 minutos pola triaxe, porque aí é onde realmente se poden escapar cousas, porque ao final ti atopaste mal, ás veces non sabes realmente se o que tes son gases ou un infarto, porque pode pasar. Eu teño unha dor no peito, non sei se son gases ou un infarto, vou a urxencias. E nese triaxe, neses 10 minutos, é onde che van a decir, son gases, podes esperar, ou é un infarto, pasa xa para dentro. Entón, aí sí que é o preocupante, en 10 minutos como máximo, tería que estar triado ese paciente. Pois queda claro, Héctor, outra cosa que aprendemos hoxe contigo, neste luns, onde a noticia pois é
Esta imaxe que levan vendo en directo ao longo de todo este termómetro na súa casa, esa imaxe desa praza de San Pedro, onde como nos acaban de contar, pois case nada facía presaxiar, vendo onte o pontífice ese desenlace que hoxe lles estamos contando, a morte do Papa Francisco. Temos que irnos nada, unha anaquiña publicidade a volta. Estaremos alí, nesa praza de San Pedro, para saber como serán as novidades no enterro do Papa Francisco, que as hai. Non se movan, que volvemos agora. Mundo quere a cunca do termómetro. Se ti tamén, só tes que enviar unha foto túa como esta vendo o programa ao 663 82 0082. Gaña unha cunca, agora ou nunca.